O Cine Elma da Pobra acollía este sábado a celebración do 25º aniversario da Asociación Galega de Atención Temperá. O presidente da entidade foi o encargado de abrir o acto, poñendo en valor a rede creada ao longo deste cuarto de século, que se converteu nun modelo de referencia a nivel estatal. É unha rede que destaca, creo, pola súa proximidade, pola súa cercanía, pola súa humanidade. É unha rede que sabe escoitar, que sabe acoller, que sabe acompañar. É unha rede que está afacéndose nunha competencia que eu creo que é unha competencia moi difícil, que é a ciencia da complexidade. A ciencia da complexidade e o arte tamén, que é un arte complexo, de acompañar o relato e de acompañar o xogo. Acompañar o relato dos maiores e acompañar o xogo dos pequenos. Nos mesmos termos expresábase o director xeral de Persoas con Discapacidade da Xunta, recoñecendo o importante labor da entidade no desenvolvemento evolutivo dos pequenos. E na última memoria que tenes colgada da asociación, pois falades de cousas que son moi importantes, non? Falades, por exemplo, de facilitar o progreso evolutivo, a autonomía e a inclusión social de nenas e de nenos. E o certo é que isto é o que facedes, non? Cada día do ano, que os nenos e nenas sean felices e tamén que sean o máis autónomos posibles. Pola súa banda, o alcalde da Pobra referiuse ao bo funcionamento do Servizo de Atención Temperá do CAP da Pobra, que segue a medrar tanto en número de nenos atendidos como de persoal, grazas á impecable xestión da directora, Julia Rial, e de todo o seu equipo. Julia é persistente e insaciable e sempre quere máis para o seu CAF e para o seu Servicio de Atención Temperá. Nos últimos anos te medraban moitísimo. Aquí podían estar tamén o alcalde de Ribeira e o alcalde de Boiro, porque tamén os nenos dos concellos son atendidos no servicio da Pobra. A xornada rematou cunha mesa redonda a cargo dos responsables do Servizo de Atención Temperá en 6 concellos galegos e a actuación do grupo de teatro do CAP da Pobra cun espectáculo de sombras.